o territorial da Xunta, ao vídeo Rodeiro visitou esta mañá as obras realizadas no CPI Cernadas de Castro en Lousame, onde cun investimento de uns 80.000 euros se construí un patio coberto e unha soleira. O delegado territorial da Xunta na Coruño, Vidio Rodeiro, visitou esta maña o CPI Cernadas de Castro en Lousame, acompañado pola alcaldesa Teresa Villaverde, a directora do centro Pilar Cobas, o xefe territorial da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, Indalecio Cabana, e a Concelleira de Ensino Silvia Grafojo, para comprobar o resultado dos traballos realizados nas pasadas semanas para a construcción dun patio coberto cun investimento de algo máis de 62.000 euros. O CPI Cernadas de Castro, que conta con máis de 300 alumnos e alumnas de infantil, primaria e secundaria, vende incorporar tamén unha soleira para este patio, que se une a unha reparación do sistema de saneamento e un separador de grasas na cociña, unhas actuacións solicitadas pola comunidade escolar e que sumadas á construción do patio coberto aumentan o investimento realizado pola xunta a preto de 80.000 euros. O delegado territorial indicou que nos últimos 4 anos a Xunta investiu case 170.000 euros neste colesio en donde se vende facer un investimento importante por parte da Xunta de Galicia a través da Consellería de, de Educación en donde por, pues, se, se acaba de poñer en marcha pues, este, este patio cuberto con un investimento de 80.000 euros e que, como decía a alcaldesa, pues, no ano 15 a 16 se fixeron tamén actualizacións de, sobre todo, pues, dos, dos tellados con, con casi 90.000 euros por lo tanto, nos últimos 4 anos se investiron neste centro casi 170.000 euros que, que, a verdade, creo que están moi ben aplicados complicados, que supón un esforzo para a Xunta de Galicia e Teresa, que foi xefa territorial tamén da Consellería de Educación, antes que, que Indalecio, por sabe o, o que supón e cales son os orzamentos en estas épocas de crisis, pero creo que que está falando, estamos visitando sobre todo pois, pues, un centro que é modélico xa, na súa forma de, de traballar, como se coordina tamén co propio Concello, como xestionan o día a día Concello e, e, centro, e centro educativo e, e a propia AMPA tamén e polo tanto, bueno, pois, pues ese resultado se ve nas distintas actuacións que ten eh, eh, este centro en donde pues, efectivamente se pues, ten conta con un montón de, de actividades, con a implicación eh, cos nenos de, desde os tres anos hasta, hasta os daza seis. A alcaldesa de Lousa me agradeceu a colaboración da Xunta de Galicia cubrindo todas as necesidades que presenta o centro escolar e aproveitou para anunciar que nos próximos meses se realizará o pintado das paredes exteriores do centro bueno, había moitas necesidades neste centro e pouco a pouco cada ano eh, se foron pedindo, creo que razonablemente, sabendo que que, que se vai poder, ir a poder acometer, non? E se foron facendo por fases as cobertas do centro primeiro unha parte, logo outra parte eh, e agora pois, pues, se fixo a unha demanda que había dos pais que era este patio coberto Dende, ao mesmo tempo desta outra consellería pois, pues, fixemos logo veredes a remodelación íntegra do, do parque infantil con aportación tamén municipal. Entón, eh, todo eso repercute en que se este máis a gusto, e a parte pedagóxica é a máis importante, sin duda, pero tamén que estén eh, a coberto que nun comedor escolar que está aquí preto, e que hai dúas quendas en que teñen que sair os nenos para entrar outros, era fundamental eh, ter este patio. A soleira, ainda que non a vemos, sempre, como a pisamos e miramos hacia arriba, pois non hallamos importancia, ten moita, e o que hai debaixo, como moi ben dixo Pilar, tamén. Da cantidad de inversión vos falarán eh, o delegado agora, e que vamos a seguir presentando proxectos. Deben decirvos que en colaboración a comunidade educativa e o Concello, agora cantan bastante as paredes, non? Eh, cunha estrutura nova e vamos a proceder pois, ao lavado e ao pintado en, como primeira fase deste, deste espacio. A directora do Colesio Pilar Covas agradeceu esta nova inversión no centro educativo, xa que a dotación da cuberta no patio exterior posibilita unha área de xogo, cando está chovendo para os máis de 300 alumnos que hai no centro temos eh, comedor, un comedor de xestión direta, temos dúas quendas de comedor, entón eh, temos un, un espazo de 50 minutos no que os nenos de infantil e primaria, despois de xantar, pois eh, están, no, están de lecer no patio, Entón, eh, bueno, aquí en Galicia choverín de chove, eh, eh tiñamos moitos problemas en esos 50 minutos, e, bueno, agora eh, pois pues os nenos veñen para aquí a posibilidade de, de airear, correr, de xogar e tal, pois pues, a verdade é que é fantástica. E... Eh, respecto a esta gran obra que, bueno, tamén eh, Fíxose algo máis a maiores que non se ve, eh, que foi, bueno, como temos, como acabo de decir, un comedor de xestión directa, eh, pois, eh, cando se estaba cochán, eh, veuse, bueno, un, pro, un, problema de, de nas canalizacións e tal, que, que era bo eh, eh, arranxar, dado que estaba, era un momento oportuno, e en ese sentido pois, a xefatura territorial, a consellería, dixo que para adiante, a inversión foi un pouco maior, e eh, nos puxeron un decantador de grasas. Este curso, CPI Cernadas de Castro se foi o seto de outra mellora, no Parque Infantil, que contaron cunha axuda de preto de 34.000 euros da xunta, unhas obras ás que o Concello de Lousame achegou outros 22.000 euros procedentes de fondos propios.